Buenas noches, bienvenidos a Noticias Ourense en este viernes 22 de julio. Los incendios sin extinguir en Ourense rozan ya las 20.000 hectáreas arrasadas. Ninguno de los cinco grandes fuegos de la provincia ha apagado sus llamas, aunque tres de ellos ya están estabilizados. El BNG pide que las ayudas a las familias cubran el 100% de los costes de recuperación de las viviendas y solicitan la implicación de todas las administraciones. Y el Barbaña acogerá el primer parque cubierto de Urense. Un proyecto transformará el actual espacio con nuevos juegos para niños. Comenzamos. Ninguno de los cinco grandes fuegos de Urense ha apagado sus llamas, aunque tres de ellos están ya estabilizados. De momento, la superficie afectada no aumenta. En la última actualización de la Consellería de Medio Rural destaca el aumento de hectáreas consumidas por el incendio de Prado Alvar, en Vilariño de Conso, con 5.500 hectáreas afectadas por el momento. Está diezmando el Parque Natural do Invernadero. Permanece activo y trabajando en su control cuatro técnicos, 44 agentes y 96 brigadas. En cuanto al mayor incendio, el de Carballeda de Valdeorras, que amenaza todavía algunos núcleos de población, se mantiene activo y en situación 2. Lleva ya 10.500 hectáreas consumidas por las llamas. En lo que respecta a los tres incendios do Imbra, los tres están ya estabilizados. El más complicado de ellos está siendo el de Raval, cuya expansión está controlada desde las 11 de la noche de ayer, pero ya rasó 2100 hectáreas, por las 600 y 400 de los de Videferreis e San Cibrao, respectivamente. Estamos vendo eh toda a valoración de dos danos que se produciron. Fixemos un informe que lle remitín onte a súa delegación do, do goberno en Ourense e hoxe en conversacións pues, pois ca a súa delegación Eh, acordamos que vamos a solicitar pues, a declaración eh, de zona de emergencia para, para este tipo de actuacións. Precisamente, imos convocar pues, ahora o, o pleno, e que é festivo, bueno, en toda Galicia é festivo luns, en Oimbre é festivo local o martes, entón imos convocar para o próximo mércores. En Prado Albar, Vilariño de Conso, a Brit de Laza traballa día e noite nas labores de extinción dun lume que ten arrasado máis de 5.500 hectáreas do Parque do Invernadoiro. Tremendas as imaxes gravadas pola Brif de Laza que estes días traballan a extinción do incendio de Prado Albar, en donde o lume leva arrasadas máis de 5.500 hectáreas do Parque Natural do Invernadoiro. Resulta complicado explicar con palabras o que estas imaxes transmiten a dureza da labor que están realizando nunhas condicións extremas e cuns medios que non sempre son os axeitados. Por iso, fan un chamamento o propio presidente de Traxa, sus casas grande, ao que lle piden que reflexione sobre a negativa de contratar máis persoal e mellorar as súas condicións laborais. El Comitén Defensa do Monte Galego convocou unha concentración de rechazo de los incendios que asolan en Galicia, en a Praza Mayor de la Ciudad. Os participantes denunciaron a tragedia ambiental, social e cultural que suponen os fuegos e recordaron a importante pérdida de naturaleza en la comunidade gallega en os últimos anos. O BNG demanda que as axudas para as familias cubran o 100% dos custes de recuperación da vivenda e solicita a implicación de todas as administracións e a declaración de zona catastrófica. A portavoz parlamentaria de Medio Rural do BNG, María Albert, comezaba hoxe a súa intervención, lembrando que se está a vivir en Valdeorras estes días. Eu son de Valdeorras, ali levamos nove días xa rodeadas de lapas, rodeadas de cinza, levantándonos entre fume e cinza cada día, repito que son xa nove días, e estamos a vivir a situación cunha impotencia tremenda, porque non estamos a mercede dos elementos, o que estamos a ver nesta semana é que estamos a mercede do vento, a mercede da calor, e a situación está a ser eh, realmente complicada, no que todos e todas coñecemos a moita xente que perdeu, que está a perder absolutamente todo. O BNG pide que as axudas para as familias cubran o 100% dos custes da recuperación da vivenda e solicita a implicación de todas as administracións e a declaración de zona catastrófica. Denuncian a falta de medios e defenden un servizo de extinción e prevención totalmente público, profesionalizado e operativos 365 días do ano. As axudas non poden estar limitadas de ninguna maneira. Todas as administracións se teñen que poñer as pilas para que a xente poida recuperar a normalidade na medida do posible ou antes, ou antes que se poida. Unha segunda cuestión, necesitamos un servizo de prevención e defensa que sexa profesional, que teña un mando único e que estea operativo durante todo o ano, porque o país arde e o que está pasando demostra que temos esta necesidade. E, en terceiro lugar, e como cuestión estructural, un cambio de modelo ten que ser este que estamos a vivir, un punto de inflexión para cambiar estas políticas que están a acabar co rural do noso país, que están a demoler o interior de Galiza e que nos están a furtar neste momento boa parte da riqueza natural e da riqueza patrimonial que temos en Galiza. Os nacionalistas falan dun cambio de modelo que implique a reordenación do territorio. Vou dar, por exemplo, un dato que é demoledor o noso modo de ver. En Galiza, menos do 4% da superficie do medio rural está destinada á produción de alimentos para a cidadanía. Menos do 4%. Cando no Estado está por riba do 25% e xa no Estado está por baixo das medias europeas. Galiza non se pode permitir, non nos podemos permitir un abandono que está a acabar con o noso territorio. Desde o BNG demandarán no Pleno do Concello de Ourense do mes de agosto que o Goberno do Estado rectifique a súa decisión de deixar fora das bonificacións de 100% o servizo ferroviario Avant media distancia que conecta as cidades de Ourense, Santiago de Compostela e a Coruña. Outras das reivindicacións ten que ver coa implantación do servizo de cercanías nas principais áreas metropolitanas, así como a mellora das frecuencias e horarios actuais, ademais de aplicar unha política tarifaria atractiva que promova o uso deste transporte colectivo en detrimento do vehículo particular. O PSOE censura a falta de ambición do bigoberno PP Democracia Urensa na reforma de Ribeira de Canedo. Consideran que se perdeu unha oportunidade para converter esta rúa nunha arteria peonil. Os socialistas lembran que a obra de reforma da Rúa Ribeira de Canedo, que hai uns días inauguraba o alcalde, foi aprobada durante o mandato de Jesús Vázquez grazas ao apoio do PSOE e que o propio Jacome votou naquel entón en contra dela. Critican o xeito no que se abordou esta reforma e consideran que é unha oportunidade perdida. Temos simplemente Unha limpeza de cara con chapapote no que podía ser unha arteria peatonal e con maior accesibilidade para os veciños. Foi unha obra que se dilatou no tempo e que tivo cortado acceso aos veciños e veciñas da Ponte e desta rúa en concreto, causándolle graves prexuizos. Nos o que queremos decir no día de hoxe é que esta e outras obras do Concello de Ourense teñen que ser máis ambiciosas. Teñen que facer cidade, apostar pola mobilidade. Pola súa banda, Rafa Villarino critica que non se aproveitara esta reforma para levar a cabo a ampliación das beiras rúas e que se prescindise de pavimentación con empedrado de lastros que axudaba a limitar a velocidade dos vehículos. E o que vemos é unha rúa na que non se ampliaron as beiras rúas. Agora mesmo as persoas que veñen en cadeiras de roda de rodas non dispoñen de máis espazos, onde o chan, a rodadura antes era con adoquins que favoreciou a disminución da velocidade e, polo tanto, a seguridade cidadán, e onde había posibilidade tamén de, por exemplo, entre outras cousas, pois plantar máis árbores de acordo cos anuncios que facía o alcalde de acabar cos problemas de temperatura nesta cidade, máis non se fixo nada. O único que se fixo foi unha inauguración, sen estar rematada a obra, e o único que se fixo é votar chapapote, donde antes había posibilidade de facer unha intervención exemplar na Barrio da Ponte. La humareda de un incendio en el entorno del poblado gitano de era visible medianoche desde diferentes puntos de la ciudad. El fuego se originó en torno a las 12 en una zona llena de colchones y otro material deshecho, donde se acumulaba chatarra y basura, lo que hizo que la carga térmica fuera elevada. El fuego se propagó ligeramente a través de la maleza, pero no hubo que lamentar daños personales. Para la extinción del incendio fue necesaria la utilización de equipos de respiración y los trabajos se alargaron hasta las dos y media de la madrugada. Nueva oleada de retirada de terrazas ilegales de hostelería en la ciudad. El Consejo actúa en una decena de negocios al persistir el caos por la falta de una ordenanza. El Consejo de Urense llevó a cabo una intensa jornada de retirada de terrazas en establecimientos hosteleros que no cumplen las condiciones establecidas en su licencia municipal. No es la primera vez que la Administración toma la determinación de activar una medida similar, ya que en los últimos meses ha sido algo que ha realizado periódicamente y que se produce después de que los negocios no atiendan los requerimientos efectuados para la retirada de mesas o elementos no autorizados. Se acudió a una decena de establecimientos, como por ejemplo la heladería situada en la Plaza Mayor, la cafetería Domus en Florentino Cuevillas o el hormiguero en Marcelo Macías. La anarquía que se vive en la distribución de las terrazas provoca que muchos establecimientos opten por hacer oídos sordos a los expedientes sancionadores del Concello hasta que se realiza la ejecución subsidiaria de las órdenes de retirada, compensándoles pagar la sanción y volver a saltarse la licencia. La demora del gobierno local en tramitar la ordenanza de veladores es la causa principal del problema en la regulación del uso del espacio público. El Barbaña acogerá el primer parque cubierto de urense. El concejal de medio ambiente, Jorge Pumar, encargó la transformación total del parque infantil para su modernización. Una de las zonas infantiles de juego en el Barbaña se convertirá en la primera de Urense en contar con una cubierta para así dar la oportunidad a los más pequeños de disfrutar de un área de ocio y esparcimiento cuando las condiciones climatológicas no acompañen. Así lo ha planificado el concejal de Medio Ambiente, Jorge Pumar, que adjudicó a una empresa la elaboración de un proyecto para transformar el parque infantil, un trabajo que está en las últimas fases de su desarrollo. La colocación de una cubierta no será la única medida, sino que el objetivo es transformar completamente el parque con juegos modernos y de última generación. Según los últimos bocetos, habrá grandes toboganes, zonas para escalar, columpios o cama elástica. El Parque Botánico de Montealegre acogerá cinco conciertos organizados por la región. El primero de ellos, este domingo a las 10 de la noche y protagonizado por The Other Side. El lunes será el turno de Habitación Voodoo, en este caso a las 9 de la noche. El Jardín Botánico de Montealegre es el escenario escogido por la región para la celebración de cinco conciertos que harán la delicia de los amantes de la buena música. El primero de ellos será el domingo a las 10 de la noche y estará protagonizado por The Other Side, un grupo menorquín que realiza sobre el escenario un homenaje a uno de los grupos más icónicos de la historia de la música, Pink Floyd. El lunes a las 9 de la noche será el turno para los ourensanos Habitación Vudú, una formación originaria de Alimia que ya se ha ganado un lugar destacado en el panorama musical gallego. El martes le tocará el turno a Sugar Stones, un grupo que rinde homenaje a los Rolling Stones, también a las 9 de la noche. Y el miércoles el protagonismo será para De Vargas Blues Band, una banda liderada por Javier Vargas, guitarrista y compositor de blues y rock, que ha colaborado con artistas como Prince, Miguel Ríos, Bibi King o Carlos Santana. Ya en agosto, el día 21, llegará el turno de Juan Perro, uno de los artistas más carismáticos del panorama musical español. En Montealegre no habrá solo música, también zona de hinchables para el disfrute de los más pequeños y una zona de food trucks para degustar todo tipo de especialidades culinarias. No faltará una zona con bar y terraza. Además, habrá un servicio de autobús con distintos horarios para facilitar el transporte de los ourensanos. O cineasta Jaime Chavarri recibirá a Calpurnia de honra do 27 Festival Internacional de Cinema de Ourense, que se celebrará entre o 23 de setembro e o 1 de outubro deste ano. Ademais, o festival publicará un volume arredor da súa figura, a cargo do crítico Alberto Abuin, dentro da súa colección Monografías Ouf. Chavarri é un dos directores da súa xeración máis recoñecidos en España. Ten no seu haber filmes xa clásicos como El desencanto e Las bicicletas son para el verano, ademais de outros, como Sus ojos se cerraron, Camarón ou a recentemente Roda de Nourense, La manzana de oro. O creador ten compartido traballo con prestixiosos profesionais como Iván Zulueta, Carlos Aura, Elias Crejeta ou Víctor Erice, entre outros. Es todo por hoy. Muchas gracias como siempre por su atención. Les dejamos con Susana Bayo y la información meteorológica. Que pasen un buen día.